Seguimos aquí no Festival do Leite, estamos aquí con Pedro e con Antón de Atrás Tigres, son os representantes da zona da costa, de Pontevedra e máis de Vilagarcía, se non me equivoco, non? Respectivamente. E entón, claro, din que non son os máis axeitados para responder logo unhas pequenas dúbidas bueno, un pequeno test que temos aquí sobre o mundo das vacas. Pero antes de ir con eso, contádenos un pouquiño, como son as sensacións aquí nun festival deste tipo, nun festival tan familiar como é o Festival do Leite aquí en Lugo? As sensacións, pois, inmellorables. Xa o ano pasado, por suposto, asistimos á primeira edición, nos vimos en Santiago, polo tanto xa tiñamos, o ano pasado, pois, xa tiñamos o festival na casa, xa vimos que funcionara estupendo, xa nos quedamos bastante encantados coa propia iniciativa, a maneira de organizarse, o cartel, o feito de que sexa un festival que programa bandas galegas, en galego, é algo que para nós é exemplar e dende ese punto de vista nada que reprochar. Este ano, xa que o festival é itinerante, tamén unha parte que nos gusta porque hai para todos, tarde ou temprano chegará a toda a xente, supoño en parte o lado bon de todo eso é que serve para ampliar públicos. Sempre dicimos que igual non hai tantas iniciativas onde a xente poida estar ao tanto de que é o que está pasando en Galicia, que é o que está pasando coa música en galego, sobre todo coa escena independente. Este tipo de festivais o que fan é precisamente darlle predicamento a toda esa escena e permiten que chegue a cabeza máis xente. E tendo en conta eso, que é un festival así itinerante, onde proporíades vos que fora, por exemplo, o próximo ano? Xa que vos decides que sodes así de outra zona... En La Arousa, seguro, non? Sí, a Illa da Arousa. Eu son de Vilagarcía, pero na illa estaría ben. Na Illa da Arousa sería un lugar interesante, non, para levar o festival? Sí, calquera lugar da Ría da Arousa estaría ben. Sinto por Pontevedra, pero Arousa capital. Bueno, pois nada, xa temos... Podemos facelo en Cortegada coa marea baixa, facelo así rapidiño, porque cando non suba que... Era interesante, era interesante. Bueno, pois imos ir entón, non vale mirar, chicos, que teño aquí as respostas. Imos ir entón co pequeno test ese que vos comentaba. No, que va. Advertimos que non sabemos moito. Non pasa nada. Empezamos con a fácil. Verdadeiro ou falso, non nos vamos a complicar. É Johnny Supertoro o mellor semental de vaca freixoa galega? Eu penso que non. Johnny Supertoro? Verdadeiro. Verdadeiro, sí, señores. Johnny Supertoro é o mellor semental. Veña, Galicia é a comunidade autónoma con máis vacas leiteiras? Sí. Sí. O 43% de todas as vacas do Estado están aquí en Galicia. As vacas teñen unha visión de casi 360 graus, verdadeiro ou falso? Eu creo que é falso. Verdadeiro. O consumo de leite produce caries? Non creo. Eu creo que non. Teñeno claro e acertaron, eso é un falso mito. De feito, reforza, non, a composición dos dentes. É o calcio, efectivamente. E a última xa, o leite engorda? O leite que vai engordar, no, claro que non engorda. O que non mata engorda, pero vou dicir que non. O leite non engorda, señores. Bueno, se foi todo. Quedamos entón unha pequena actuación, un fragmento do que foi o concerto de Atrás Tigre. E nada, a ver que vos parece. Sempre para non te separé.